A Deputación da Coruña e o Concello de Boiro irán da man nesta iniciativa pioneira, baixo o nome Emprende la Barbanza, que posibilitará a creación dun espazo de coworking especializado no sector do mar e tamén no turismo. O centro localizaríase nas instalacións do Viveiro de Empresas e no Centro de Formación, no Polígono Industrial de Espiñeira. O proxecto suporá un investimento de preto dos 100.000 euros, dos que os 76% serán achegados directamente pola Deputación, a través dos fondos da liña de apoio a emprendedores do Plan de Emprego Local. O proxecto pretende fomentar a creación e a aceleración de novas empresas relacionadas con sectores estratégicos para esta comarca, como é o caso do conserveiro e do de transformación de produtos do mar. Unha actividade investigadora, unha actividade tecnolóxica, unha actividade de investigación e desenrolo que necesita Boiro como necesita calquer poboación galega ou española que se precie e que pense no futuro. Nese sentido, temos o compromiso aprobado xa na Deputación de instalar aquí en Boiro como camiño para lograr ese obxectivo e lograr o futuro unha instalación, unha incubadora de empresas vinculada ao sector extractivo do mar, é dicir, o primeiro viveiro especializado e sectorial que habería en Galicia estar aquí en Boiro da man da Deputación da Coruña con que lo significa. Boiro pasará así a formar parte, xunto con Oleiros, Carballo e Brión, do grupo de concellos que conforman o embrión da futura rede provincial de centros de traballo colaborativo, que aglutinará tanto espazos xa existentes como de nova creación, independentemente da súa tipoloxía, nos que se asentarán iniciativas emprendedoras de sectores moi determinados.